Bueno, estuve un par de campañas traballando en helicópteros na base de Castro Mayor, no concello de Abegondo. Os primeiros anos estuve na chamada comarca de Carballo. Eu, como bombeiro forestal xefe de brigada, si, traballo todo o ano, a xornada completa, os 12 meses. O noso ámbito de actuación é toda a comunidade autónoma galega. Temos vivido situacións bastante comprometidas, debido a incendios grandes con moita virulencia. Nunca houve que destacar ninguna pérdida personal nin cousas moi graves. Nos meses de verán dedicámonos fundamentalmente á extinción de incendios e vixiancia. Os traballos que estamos levando a cabo ahora mismo son traballos de desbroce, con apoio á maquinaria pesada, complementando os traballos do trator. I don't know.